Como vos decía no vídeo anterior, despois de estudar a nobreza, deberíamos centrarnos no clero e nos traballadores. O primeiro que deberíamos preguntarnos é que é o clero. O clero é un estamento que estaba formado por bispos, monxes e sacerdotes. É dicir, son aqueles dos que falábamos no vídeo anterior como os oradores. Polo tanto, son os que tiñan como papel fundamental o de rogar polos demais estamentos e interceder por eles ante Dios. Cal era a organización deste clero medieval? Pois temos que saber que á cabeza do mesmo atopábase o Papa, é dicir, o representante de Deus na terra. Logo, temos que saber que o clero estaba dividido en dous grandes grupos, o clero secular e o clero regular. O clero secular estaba formado por cardenais e bispos, que son representantes do Papa, e por sacerdotes, que van depender dos bispos. Os bispos controlaban varias parroquias, onde realizaban o seu labor os sacerdotes. O clero secular vai ocuparse exclusivamente das persoas, é dicir, vai estar en contacto continuo coa sociedade, con campesiños, con nobles, e vai rogar por eles e interceder ante Deus por eles. O clero regular estaba integrado polas ordes religiosas, encabezadas por un abade ou abadesa. Por debaixo estaban os superiores dos conventos e mosteiros, nos que vivían os fraires, os monxes e as monxas. Existían diferentes ordes religiosas, e cada unha tiña unha regla, é dicir, un conxunto de normas que establecían a súa organización, as obrigacións dos seus membros e o horario das actividades diarias. Había ordes que prohibían falar, outras eran de clausura, polo que non podían saír ao exterior, e outras dedicábanse a axudar a pobres ou enfermos. O clero regular é aquel que se vai ocupar de Deus en exclusiva e que vai ter pouco que ver coas persoas ou co mundo terrenal. Non só se dedicaban a rezar a Deus, senón tamén a estudar e transmitir e copiar obras clásicas. Era o clero o que sabía ler e escribir. Os mosteiros eran os centros de cultura, pois os monxes copiaban manuscritos á man na biblioteca e decorábanos con pequenas ilustracións chamadas miniaturas. Sen esta labor, moitos dos antigos escritos gregos e romanos e os dos intelectuais da Idade Media que conservamos estarían perdidos. O clero, polo tanto a Igrexa Católica, tiña unha influencia moi grande na sociedade da época e interviña na vida das persoas. A vida cotiá estaba marcada pola religión, con ritos para o nacemento, como o bautizo, para o matrimonio ou para a morte. Os horarios das tarefas diarias estaban marcadas polo soar das campás, e a influencia da Igrexa na sociedade víase perfectamente nas festas que marcaban o calendario e eran de carácter religioso, por exemplo, o Nadal, a Semana Santa, as cales hoxe en día siguen tendo moita importancia. Como anécdota, a única festa que non estaba estrictamente relacionada coa religión era o Entroido. No ámbito político, o clero e a Igrexa exercían unha gran influencia sobre reis e nobres. Interviñan na disputa entre reis e interviña hasta nas guerras, establecendo períodos chamados treguas de Deus, nos que estaba prohibido loitar. Tamén organizaba exércitos para combater por motivos religiosos. Por exemplo, as cruzadas, que eran intervencións militares para conquistar Terra Santa aos musulmáns. No ámbito económico, o clero actuaba de forma semellante aos señores feudais. Gran parte das terras estaban en mans dos mosteiros, que cobraban rendas aos seus servos. Ademais, os campesiños pagaban á Igrexa o 10º, é dicir, a 10ª parte das súas colleitas. Agora, imos centrarnos no último dos estamentos que nos queda, é dicir, os traballadores. Un estamento que temos que saber que era o 97% do total da poboación medieval. Son persoas que non tiñan privilexios,
que traballaban manualmente e que debían pagar impostos aos nobres e tamén ao clero. Ademais, debían obediencia aos estamentos privilexiados. Neste grupo destacan os campesiños, e non todos tiñan a mesma situación. Un grupo de campesiños eran servos e estaban completamente sometidos á autoridade do Señor. Traballaban gratuitamente para el, cultivando as terras da reserva señorial ou encargándose de traballos domésticos. Non podían casar nin abandonar o feudo sin o permiso do Señor, e a condición de servos herdábase, é dicir, pasaba de pais a fillos. A cambio do seu traballo, o Señor alimentábaos e dáballes onde dormir. Outro grupo de campesiños eran os campesiños libres, que vivían nas aldeas. Traballaban os mansos e, a cambio, pagaban unhas rendas ao Señor, pero dispuñan para eles do resto da colleita. Tamén pagaban o 10º á Igrexa. Os campesiños libres decidían os seus actos persoais, non dependían do Señor e podían abandonar o feudo. Os campesiños vivían nas aldeas. Arredor da aldea estaban os campos de cultivo, nos que atoparemos hortas, viñedos ou campos de cereais. Como podemos apreciar, cultivaban trigo e centeo, co que fabricaban pan, cebada, coa que facían cervexa, viñedos para facer viño. Tamén plantaban legumes e hortalizas. As vivendas eran sinxelas e pequenas, feitas de adobe e madeira co teito de palla. A vivenda era compartida por persoas e animais, aínda que en espazos diferentes. Os campesiños eran autosuficientes, é dicir, producían o que necesitaban. Eles mesmos, polo tanto, construían as súas casas, fabricaban os mobles, as ferramentas, a roupa e o calzado que utilizaban. Como podedes supoñer, o nivel de vida era moi baixo. Comían mal e carecían de menciñas, polo que as enfermidades eran a miúdo mortíferas e a vida curta. Toda a familia traballaba, incluídos nenos e anciáns, e a xornada ía desde que saía o sol ata que se poñía. Para traballar as terras, dispoñían de ferramentas rudimentarias como fouces, gadañas, aixadas ou arados romanos. Para abonar as terras non había abonos químicos, polo que utilizaban o esterco que producían os animais, pero non era suficiente para todas as terras. Cultivaban, entón, a metade das terras, deixando a outra metade en barbeito, é dicir, sen cultivar, para que a terra descansase e recuperase a súa fertilidade. A partir do século XI, a produción agrícola medrou, por diversas causas, entre as que podemos destacar as seguintes. Para empezar, o aumento da superficie cultivada, debido sobre todo á corta de bosques. Tamén se introduciron avances como o arado de beso ou normando, que labraba a terra con maior profundidade e tamén aumentaron a extensión das zonas de regadío. Outro avance foi a introdución da rotación trienal de cultivos, pola que se reduce a superficie de barbeito, que queda reducida á terceira parte. Pois ben, con isto podemos dar por concluído o estudo da sociedade feudal. Temos que saber diferenciar cada un dos estamentos que estudamos e cales son as relacións que se establecían entre cada un deses estamentos. Vémonos no seguinte vídeo.